Que tal, como están? Benvidos. É a noticia da semana, o inicio do xuízo contra Rosario Porto e Alfonso Basterra, pais da pequena asasinada hai 2 anos, Asunta Basterra. Esta mañá, nos xulgados de Fontiñas, quedou constituído o xurado popular, que está formado por 9 membros máis 2 suplentes. Mañá a sesión iniciarase coas cuestións previas. Foron precisas 4 horas para seleccionar esta mañá os 9 membros titulares do xurado popular do caso Asunta, máis 2 suplentes. Os elixidos escolléronse de entre as 24 persoas preseleccionadas tras someterse ás preguntas das partes a porta pechada. Foron recusados 4, aínda que entre a defensa e a acusación podían desestimar a 8 aspirantes. Unha vez constituído o xurado popular, recibiu instruccións sobre o desenvolvemento do proceso, durante o cal van estar guiados polo presidente do Tribunal do xurado, o magistrado Jorge Cid, que ocupará este lugar. Este outro será o sitio pro xurado, do que non se poderán tomar imaxes, e a partir de mañá xa estarán na sala Alfonso Basterra e Rosario Porto, os pais da pequena Asunta, acusados da súa morte. Finalmente sentaránse acompañados dos seus abogados, un na mesa de atrás e outro diante, na mesma zona onde se ubicará a acusación, é dicir, a Fiscalía e a Asociación Clara Campoamor. Mañá comezará o xuízo en sí, coas cuestións previas. Unha vez resoltas, será o momento das declaracións dos proxenitores da nena, aínda que se prevé que non o fagan ata os xoves. En principio, polos xulgados de Fontiñas pasarán durante 4 semanas 84 testemuñas e 60 peritos. E seguimos con máis cousas. A Asociación Hostalería Compostela abriu unha nova etapa cunha nova xerencia, deixando atrás así os seus problemas internos. O colectivo está moi contento con este verán, con resultados que indican un crecemento do 10% na ocupación hoteleira e agardan, prevén que o outono tamén sexa positivo. Hostelería Compostela dá por rematado un período marcado polas loitas internas e pola falta de confianza no seu xerente, que foi cesado este mesmo ano. Un novo equipo colleu as rendas da asociación co obxectivo, apuntan, de limpar a imaxe, sanear as contas do colectivo e tentar que a entidade volva a ter o peso na cidade que merece. E devolver este equipo colectivo empresarial ao lugar que lle corresponde, polo seu peso na economía de Santiago e comarca, tivemos que tomar algunhas decisións moi difíciles, pero necesarias, para abrir unha nova etapa. A máis importante foi o cambio e despido do anterior xerente, Andrés Condide, por falla de confianza. A súa xestión levou este colectivo a unha situación moi complicada dende o punto de vista de viabilidade. Por iso, facemos o chamamento a todos os socios e aos non socios, tamén son moi importantes, para que entre todos facer desta asociación sexa cada vez máis útil. Dentro dese plan para sacar adiante a asociación xa están preparando actividades gastronómicas de cara ao mes de novembro, como xa o consolidado Santiago Etapas, e que o colectivo quere aproveitar o tirón turístico que quedou máis que palpable este verán, cunha recuperación importante na ocupación, unha boa racha que, segundo aseguran, vai continuar no inicio do outono. Las perspectivas pues son buenas. En septiembre y octubre tenemos unos datos de una posible ocupación a niveles incluso como los de agosto. Son meses de turismo internacional y esto nos beneficia mucho a todos, porque el turista internacional viaja fuera de temporada, hace por lo tanto más noches y realiza más gasto en nuestra ciudad. A media de ocupación de xullo foi do 70%, 10 puntos máis que no 2014. En agosto chegou ao 80%. Están satisfeitos cas cifras, pero recoñecen que queda por mellorar o tempo de estancia por debaixo de 2 días e tamén o prezo medio. Ao Concello pídenlle máis apoio nas iniciativas culturais de carácter privado que din son as que atraen máis público. E hoxe seguimos a voltas coa carreira do Conde despois de saber que a Plataforma da Rúa denunciou ante a Fiscalía e a Valedora do Pobo os traballos realizados por incumprir, entre outras cousas, o plan especial. O colectivo lamenta que no seu día non se consensuara esta actuación e tamén di que o actual goberno se lava as mans neste asunto. Dende que comezaran os traballos na carreira do Conde, un grupo de veciños opúxose á actuación e agora, xa rematada, levaron os traballos á Fiscalía. A Plataforma da Rúa entende que as obras incumpren o plan especial no tocante á accesibilidade. Para mí la irregularidad más grave es la escalera principal, porque es la que más incumple todo lo que es accesibilidad. Y aquí hay mucha gente mayor y, independientemente de todo eso, hay una legislación estatal que obliga
a que ahora todas las ciudades, poco a poco, los espacios públicos se ven adaptando a la accesibilidad universal, y aquí, que era el momento perfecto, pues antes la teníamos e ahora nos la han quitado. Unhas acusacións que o voceiro do PP e anterior alcalde nega. Agustín Hernández defende que os traballos se fixeron sempre dentro da normativa. Non teño ninguna dúbida que os técnicos que actuaron da Xunta de Galicia, do Concello, actuaron correctamente. Non teño ninguna dúbida que cumplirían toda a normativa, e tampouco teño ninguna dúbida, en primeiro lugar, que Carreira de Conde está moitísimo millor agora que antes de facer a actuación, e que non vou falar máis de Carreira do Conde, porque Carreira do Conde é unha actuación pechada que corresponde ao mandato anterior. A plataforma tampouco está contenta coa reacción do Concello, que pediu un informe sobre os traballos para remitilo á Xunta. Teresa Banet critica que houbo certos asuntos, como a posibilidade de poñer carga e descarga, dos que este novo goberno di se desentendeu. Nosotros tuvimos unas reuniones allí con el concejal y es verdad que la obra estaba ya muy elaborada, pero yo al gobierno actual un poco le echamos una cierta responsabilidad, porque sí que se ha hablado de plantear carga y descarga, y nosotros hemos llegado de vacaciones y hemos encontrado un cartelito ahí que pone solo residentes. Entonces, eso sí que ya es el gobierno actual, y luego porque no ha vigilado en verano qué ha pasado, que se ha aumentado la obra y en ningún momento se ha paralizado ni se ha pedido explicaciones. No hay ni proyecto reformado ni hay nada. Entonces, yo eso creo que sí que debería haberlo vigilado el gobierno actual. Dende a plataforma aseguran, non en tanto, que a pesar de converterse nunha rúa peonil, os coches seguen pasando por Carreira do Conde cada día. Falámoslles agora de dúas actividades que unen deporte e solidariedade, que se van celebrar o vindeiro domingo. Por un lado, temos unha masterclass de Zumba que terá lugar no Palacio de Congresos a favor dos refuxiados sirios, e tamén se vai celebrar unha andaina, neste caso no Pedroso, a beneficio de UNICEF. O Palacio de Congresos acolle domingo ás 11 da mañá unha masterclass de Zumba a beneficio de Médicos Sen Fronteiras. Deste xeito, Santiago súmase a unha iniciativa posta en marcha a nivel nacional que busca axudar os refuxiados sirios. É un evento, como vos decía antes, que ten como obxectivo recaudar fondos para as persoas refuxiadas, nos que o Concello participa, en concreto o meu departamento de Políticas Sociais, colabora como facilitador destas propostas que xurden de iniciativa cidadá. A nosa colaboración foi facilitar o espacio, poñer en contacto as organizadoras das actividades con outras organizacións e entidades que están traballando sobre o terreno con persoas refuxiadas, ou aquí na cidade que estamos articulándonos para a acollida das mellores maneiras e cos mellores recursos posibles. Serán 18 os instructores que darán esta masterclass, pola que haberá que pagar unha doazón mínima de 5 euros. A iniciativa está dirixida a todos os públicos, ao igual que a Camiñado Pedroso, que celebra xa a súa 14ª edición. A andaina comezará ás 10 da mañá na Praza do Obradoiro e percorrerá a Alameda, o Campus Sur, a Carballeira de San Lourenzo, un tramo do Camiño a Fisterra ata o Cumio do Pedroso, para rematar na Granxa do Xesto. A inscripción ten un custo de 5 euros e os menores de idade deberán ir acompañados. Todos os fondos recadados destinaránse aos programas de UNICEF. O Río Natura Monbus segue gañando apoios para o seu proxecto. A última en sumarse é a empresa de apostas Luquia, que vai colaborar co club dunha maneira nada convencional. Tamén tivemos a oportunidade de pulsar o estado do equipo cando faltan uns días para que se presenten oficialmente diante da súa afección no Multiusos de Sar nun partido amigable. Esta mañá no Centro Comercial das Cancelas, onde Luquia ten un establecemento, deuse a coñecer a colaboración entre esta empresa de apostas e o Río Natura Monbus Obradoiro. Non será un patrocinio convencional, xa que a marca non sairá publicitada nas camisetas, senón que se vai dedicar a xerar accións que involucren a clientes e afeccionados. Por exemplo, poderase acceder a un palco VIP a pé de pista ou conseguir descontos nas entradas dos partidos. O obxectivo de Luquia é que a empresa e o club se acheguen aos seus seguidores. Conseguir aportar más emoción si cabe, ¿no? El baloncesto es un deporte donde las emociones se viven a pie de pista. El hecho de que alguien haga una apuesta lo que viene a traer es mucha más emoción al evento. No solamente la emoción que te trae los colores que tú defiendes y los valores que representas, sino también la emoción de poder decir
que ha acertado con el pronóstico que iba a ocurrir, ¿no? Esto le trae más emoción al partido. No hemos querido hacer un patrocinio convencional, no hemos querido simplemente poner un banner o poner un roll-up y que se vea la marca. Hemos querido que el cliente, que el socio y que el asistente a los partidos del Obradoiro viva unha experiencia diferente, ¿no? Na presentación deste patrocinio, que fará unha aportación económica ao club e que ten unha duración dunha temporada, estiveron os membros do equipo e do corpo técnico ao completo. Fran Cárdenas, un dos supervivintes da campaña pasada, mostrouse moi satisfeito coa pretemporada e porque o equipo xa conta con todos os seus membros tras a chegada de Adam Wasinski. Ya tenemos ganas de empezar a competir, ¿no? Ahora que estamos ya todo el equipo a disposición de Moncho, tenemos muchas ganas de jugar todos juntos. Hasta este domingo no va a ser la primera vez que vamos a jugar todos juntos, pero ha sido una temporada que hemos ido de menos a más. Este último torneo en Burgos hemos notado una mejoría bastante importante, ¿no? Con respecto a otros partidos, ¿no? Y yo creo que estamos en el camino para llegar en óptimas condiciones para el primer partido de Liga contra Sevilla. O vindeiro domingo Multiusos de Sar acollerá o partido de presentación oficial do novo equipo para esta temporada nun amigable fronte ao Porto que suporá o reencontro coa afección. Yo creo que esperar nada, ¿no? Porque ya sabemos cómo es esta afición, que es fiel, como ya se dijo la temporada pasada, la mejor afición de la Liga Endesa, ¿no? Y yo creo que va a responder como siempre, ¿no? Animándonos, apoyándonos para que no solo en los buenos, sino en los malos momentos nos dé ese impulso para ganar los partidos. A Liga comeza pro Río Natura Monbus Obradoiro o día 10 de outubro na casa fronte ao Sevilla. E o toque musical da xornada deixanolo a Orquestra Coetus, que chega a Galicia para facer unha residencia artística nunha casa rural do veciño concello de Ames. O obxectivo é crear unha experiencia emocional e musical nova para o público. Trátase dunha iniciativa pioneira na que se combinan os concertos, os cursos de formación e os encontros co público. A Orquestra escolleu Galicia para iniciar este proxecto tan innovador pola pegada que a música tradicional ten na nosa comunidade. A agrupación xunto a Eliseo Parra e os músicos argentinos Luna Monti e Juan Quinteiro estarán á fronte desta residencia que terá lugar na Casa Gasamans. E con isto damos xa paso ás nosas propostas culturais que, como sempre, lles traemos na nosa axenda. Coñecemos xa o estado do tempo, unhas predicións que nos achega, como sempre, Meteo Galicia. Mañá mércores teremos nubes baixas e néboas que afectarán o litoral atlántico da provincia de Pontevedra e do sur da Coruña. No resto da comunidade agardamos ceos pouco anubrados ou despexados. As temperaturas estarán sen cambios ou en lixeiro descenso. Os ventos comezarán a xornada soprando do nordés, pero tenderán a rolar a compoñente sur. O xoves agardamos un día en xeral de ceos pouco anubrados ou despexados, aínda que pola mañá persistirán as nubes baixas e as néboas na zona das Rías Baixas e no sur e oeste da Coruña. As temperaturas non terán cambios significativos. Os ventos soprarán moi frouxos de dirección variable.
O venres teremos presenza de aire algo máis frío que o de xornadas anteriores, deixando un aumento das nubes que durante a mañá ocuparán a metade norte de Galicia, pero que pola tarde serán máis generalizadas. As temperaturas descenderán de xeito notable. Os ventos soprarán frouxos de compoñente norte. En Santiago mañá mércores amenceremos con nubes que darán paso a ceos despexados a metade do día. As temperaturas baixan lixeiramente cunha mínima de 12 graus e unha máxima de 21. Os xoves agardamos brétemas pola mañá e ceos despexados cara ao mediodía. As temperaturas máximas volverán subir ata os 23 graus e as mínimas manteránse sen cambios. O venres teremos un empeoramento do tempo con ceos anubrados e baixada notable das temperaturas. Así, a mínima non subirá dos 9 graus e a máxima dos 19. Con isto rematamos este repaso. Agora imos retomar os deportes no preguntoiro porque nos acompaña un xogador do Santiago Futsal. Falaremos con Santi. Volvemos agora. Graciñas por atendernos.